pa Xentiña da Boa. Hoxe bacallao. Pero digamos que esa parte que lle din que non é noble e tal, e que a min vólveme loco, que son as vigas, estes recortes, e que se poden facer receitas fantásticas. Desde encher pementos, metelos no forno, encher pementos de poquillo, por exemplo, e despois fritilos. E bueno, é outro dos pratos que están boísimos, tanto con bacallao como con estas sobras do cocido. Que fantástico, a min encanta, me volve loco. Bueno, de feito, hai moitos xeitos de facelo, ¿no? Que é a roupa vella, con salsa e tomate. Unha roupa vella que se fai na miña casa, botábase pataca fritida, botábase garabanzos, e non é a primeira vez, algunha vez botábase unha presiña incluso de pasta, de macarróns, na roupa vella con bueno, explico. Os ingredientes, porque máis ou menos, cando, claro, asimilamos roupa vella á carne, pero porque non vamos a facer, corriga que está. E ás veces incluso, cando falamos de carro de peixe, por que ten que sobrar para facer ese prato que é tan fantástico, tan, bueno, con tanta vitamina, con tanta proteína, que sabe tan ben, que, desde logo, para min é o intento que sobre sempre para facela. E hoxe imos a facer de bacallao, mirade. O primeiro que imos a facer é frixir unha pataca. Imos a apartala e despois, isto é moi grande, vou cortalo un pouquiño, vou enfariñalo e fritilo o bacallao. O volvemos a reservar. Retiramos parte do aceite e aí onde comenzamos cunha cebola, un anaquiño de pemento verde, de pemento vermello, un dente de allo e nada máis. Dous ovos cocidos que teño aí que despois vou poñer ao final e o tomate. Isto é para un caldo. Imos facer un caldo co allo porro, con unha cebola, a espiña dunha pescada e unha folliña de loureiro, sal, pementa e nese caciño, o único que nos fai falta para facer esta receita vai a ser un par de vasos como moito, un vaso, unha cunca ben colmada, chéjanos. E nada máis. Non é nada, os ingredientes son os de sempre. Que nos falta? Faltanos o tomate. E para iso temos o gran Rafa Durán viaxando por toda Galicia e... É malo será que non atope el ajo por aí, non? Chamamos por Rafa. Rafa, onde andas, amigo? Hola, Xoanqui, amigo. Aquí o reporteiro recadeiro sempre ao servizo do cociñeiro. Se queres salsa de tomate, eu levoche salsa. Bueno, bailo máis ou menos, non te creas. Estou con Paula, de A Castrexa, aquí en Cambre, que é especialista en salsa de tomate só, non, en moitas outras conservas envasados, non? Sí, teño este laboratorio de arte culinario, bueno, fago produtos autóctonos, artesáns, intento dar o mellor destas materias primas. E ademais, vese, o entrar por aquí hai unha enerxía, e hai unha variedade que dá gusto. A ver, eu preciso de salsa de tomate, porque... Bueno. Seguro que Xoanqui sabe facela, pero como a faz ti? Como chegas a este produto? Bueno, este produto, primeiro, teño moi bons agricultores, plantan variedades autóctonas, seleccionamos os tomates que están maduros, veñen pa aquí pobrador, sí. Lavámolos, pelámolos e comenzamos a facer a mistura de tomate como se fixo toda a vida, como fai a xente na casa, con a súa cebola, con o seu allo... Non llevo o azúcar, non llevo o azúcar porque teño xa unha receita moi concreta onde misturando certos tipos de tomates nosos teñen a súa acidez moi controlada. E ademais, pois co autoclave, pois xa todo queda esterilizado a máis de 120 grados. Que autoclave? Autoclave é unha máquina esterilizadora que temos que ter. Entón, queda todo totalmente... esterilizado e non medra ningún tipo de xerme, ni bacterias, ni nada. Entón, a ver que me quede claro, porque eu non sei o proceso, inda que ti digas que na casa que o saben facer, eu non teño idea. Entón, cando cebola, allo, non azúcar, que a xente sí que lle bota azúcar normalmente... Sí, pero azúcar é un conservante. Non é que se lle bote por outras cousas, se lle bota para conservar. Non por que o precise, non por sabor, senón para conservar. A xente cada vez utiliza menos conservantes, menos azúcar, e o problema que teñen é que moitas veces, cando fan unha conserva ou baixar o nivel de azúcar, non teñen en conta a durabilidade no tempo. Se quitas azúcar, quitas durabilidade no tempo, porque estás quitando ese conservante que precisa
para manterse en condiciones óptimas, claro, de consumo. Este non leva, en resumo. Este non leva, non leva, pero bueno, autoclavado a máis de 120 grados, quero decir. E xa hai esta maravilla, non? E xa hai esa salsa de tomate. Dime unha receita, como che gusta a ti comer esta salsiña de tomate. Mira, de moitos xeitos, pero a min como máis me gusta é abrir o bote, coller un anaco de pan, de bo pan, pan de carral, podía de ser, e botalo por riba. É un poquinho de orego e nada máis. Como tira pa casa, eh? Sí, señor. Hombre. Máis o producto de maravilla de calidade. Xoanqui, vale che? Claro que vale, por suposto. Hombre, claro, xa sabía eu que sí. Sí. Nunca dubido, nunca dubido contigo, no, sei o que che gusta. Pois pues a ver que fai con esta salsa, o noso chef na cociña, e a ti moitísimas grazas por ser tan amable. Nada, e a vos. Graciñas. Moitísimas grazas. Chao, Xoanqui. Agú. Que xente morona aí por Galiza, eh? Joé, como a mí encanta, me ves, estes productores aí con esa ilusión, con esa forza, facendo estas birriguerías. A verdade é que é fantástico. Fuh. Por suposto, permitídeme, pero eu teño que facelo. Antes de cociñar con el, probamos a acidez, o que falaba dos azucres, todas esas cousiñas, sabedes? Oh, ahora entendo, diga. Unha torrada de pan, pim pam e fora, un pouco de orégano, un chisquiño de aceite de oliva. Oh, está moi bon. Sí, señor, moi rico. Vai. Comezamos. Bueno, xa vos dicía, mirade, adiantei. Un pouquiño xa teño aquí dous ovos cocidos que acabo de cocer. Este fora. Estos vou deixarnos aquí xa queima. Despois preparo por eles e listo. E agora comezamos coa pataquiña. Vou a coller un cunquiño. Comezamos coa pataquiña. Ben. Podemos facer noutra tixola, verdad? É dicir, bueno, pues, fritimos a pataca noutra tixola, despois xa vamos fritindo a cebola na tarteira, e así aforramos tempo, e facemos... Vale, estou de acordo. Que pasa? O mesmo aceite sérvenos... Vai por este orden, porque o aceite da pataca despois volvemos a usalo outra vez. Non hai fallo. Podemos retirar ese parte dese aceite. E aí, co aceite que nos quedemos, é onde imos a frixir o bacallao. Ao frixir aí o bacallao, e despois, incorporado outra vez a pataca e toda a verdura que botemos, a verdura e todo vai a coller o sabor dese aceitiño. Polo tanto, vai estar moitísimo máis rica. Por iso é importante... é importante. Queda moito mellor, queda con moito máis sabor. Máis potencia de sabor. Iso é o que diferencia en estes pratos. A min, desde logo, gustame máis. Si que, ollo, si tedes outro xeito ou non lle queredes botar pataca... E con a roupa bella sí que é certo que é como cada un, cada casa, cuidado. Porque eu agora non lle vou botar, por exemplo... pemento doce, pero en cantas casas hai que si collo botan, que lle é imprescindible o pemento doce. Como non lle botas pemento doce? Pois non, neste caso, pois non, é bacallao e tal, e quero que sepa así bastante bacallao con tomate, non quero alterar moito o sabor. Pero, cuidado, que si optades por meterlo, queda estupendo, sen fallo. Ou pemento picante, claro. Un chisquiño, pois dalle unha gracia. Ou unha cayena, por exemplo, non? Un chile cayena, pois tamén dalle gracia. O que teñamos na casa e imos laborando pouquinho a pouco, igual que agora. Agora, se non tedes un pemento, pois non ida a tenda por un pemento de fresco, un pemento de herbello. Queredes botarlle un allo porro, ou mitad de un allo porro? Perfecto, vai de vir moi, moi ben. Roupa bella. Por que se di? Xa se di, non por iso. Moi ben, veña. Vale, aceite. Ben. Adentro. Aí está. Agora, o que vos decía, a máis da metade deste aceite despois ímolo retirar. Porque, home, chéxanos a metade deste aceite para despois frixir os liscos de bacallao. Así, vale? Máis ou menos.
en anaco, xa vos digo. Se queredes vos metelo en bastóns, en bastóns. Pero así queda moi... Anaquiños de bocado, moitas veces o falamos, non? É un prato tamén intentar evitar o coitelo. É moi importante para o comensal. E o agradece, eh? E inconscientemente, lembro unha vez que estaba nun curso de cociña. Un curso que fixen de 6 meses, hai moitos anos xa. Un curso de 8 ou 9 meses, foi un curso moi largo, moi longo, moi aprendín moitísimo ali, non? No examen final, bueno, non era un examen, o examen xa o habíamos feito, non era como xa fixéramos uns días antes, era como a despedida, xantar todos xuntos, os alumnos, os profes de cociña e demais, eu fixéramos todos, era unha proba de facer un pavo, zancos de pavo en escabeche. Bueno, pois nada, foi a receita, máis ou menos, foi polo camiño, pero a min sobrou un pouquiño de tempo, non? E dixen, pô, e claro, os zancos de pavo teñen eses nervios por dentro, a parte do oso central, teñen eses nervios que non son cómodos de quitar. E despois había, non se emprataba, teñemos que poñelo no medio da mesa. Eu pensei, é que un zanco de pavo, por comensal, eu hasta o veía demasiado. Dice, é que moi grande, non... E coller un zanco enteiro e traelo á mesa e tal, unha cea que hai cantidad de cousas, había máis cousas de outros cociñeros, de outros cociñeros, bueno, non, alumnos, non, que estaban ali con nós, entón había mesa, nadie xa apetecía comer un zanco enteiro, porque quería comer un anequiño desto, outro anequiño de outro, petiscar. Bueno, pois non se sabía, non, de que era cada prato. Eu collín e desfixen todo. O desfixen, pero non desfeito en febra, sino como salira, aí, eu desbusei completamente. Emprateino así, con unhas verduriñas e tal, quedou moi chulo, non? Era o único que estaba desbusado o resto, optaron por deixalo oso. O único que se comeu foi o meu. Non porque estuvera mellor, eh? Eso foi, ademais, unha prova que falamos ali. Non porque estuvera mellor, estaban todos igual de ricos. Usamos os mesmos tempos de cocción, o mesmo aceite, os mesmos produtos, exactamente igual. Pero ese toque en donde che atrai xa coller un anaquiño e prefiro coller despois outro. Bueno, pois, cando empratemos, cando fajamos a comida, eso tamén é moi importante. Non é o mesmo, non nos costa moito coller unha pescada, ao mellor, cuidado, si vale o prato para facer, e quitarlle todas as espiñas. É moi importante para o comensal. Moi, moi importante. Bueno, mirade que estaba aquí, se me iba o santo oceo. Vamos a facer o caldo. O caldo xa o sabedes, eh? En 20 minutos o de peixe, e este vai a ir bastante concentrado, vai a ir ben. Vamos usar un araquiño de allo porro. Quieto. Vamos a lavar isto. Mirade. Vedes estas areiñas? A pataca queda aí, fora. Aí. Agora sí. Pois... parece que non, pero moitas veces o que engrandece un prato. Simplemente o trato que lle facemos, inda que sexa o mesmo, o picado, o xeito cómodo, para que o comensal poida comelo, pois, cos menos problemas posibles. E aos nenos xa sei que lle gustos os peixes sin espiñas, pero os maiores tamén. Os maiores tamén nos gusta, eh? Vale, aí temos un anaquiño de allo porro, media cebola, vaime chegar tamén. Aí vai. Adentro, isto rostrimos un pouco, unha folliña de loureiro e a espiña da pescada. Retiramos. Se queredes, é porque me veñen así, pero o bacallao, eses anacos, esas espiñas que imos quitando, a pel do bacallao, a parte da pel do bacallao, se a fríes está boísima, pero boísima. Pero, senón, para facer os caldos tamén, é fantástica, fantástica, riquísima. Por que non a teño? Porque xa me veo así o producto. Pero senón, bueno, imos a meter unha culler de pau.
aquí, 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 a miseiras, vale. Ben, esto vai soltando, vai o arrecendo, vai collendo un pouquiño de sal. Vou botar un pouquiño de pementa. Aí. E o peixe. Aí. E aí. Ora rustimos un pouquiño máis tamén. Todo ese peixe que vai soltando. En 20 minutos témolo feito. O caldo xa o sabemos, verdad? Damoslle candela. Ou lume. Candela, falando de candela, quero mandarlle un saúdo, porque de verdad é unha rapaciña, a filla de Chechu, é o meu compadre. E candeliña, sei que me ve moitas veces. É unha rapaciña de 11 anos, bon, 12. Non fora de serie. Moi amiga do meu fillo, Gael, máis linda, máis feitiña, aquí dicimos feitiña, que é un nome moi bonito, é moi feitiña. Que, non lle das? Bueno, mirade, me deixades aquí un minutinho de nada, vou facer o caldo, vou no telo listo e vou retirar a pataca, vale? A pataca, cuidado, a pataca ten que estar fritida, eh? Non vale, ten que estar completamente fritida, porque despois vai ao final de todo. Veña, vémonos agora. Retirei o que vos dixen parte do aceite de frixir a pataca, que teño aí. Agora, volta e volta co bacallao. Bueno, que isto xa está listo, xa, que se vedes como hula agora mesmo a cociña, e como, evidentemente, como hula este aceite, agora entendendes, verdad? Porque facemos as cousas así no mesmo aceite, retirando, e válenos perfectamente. E agora queda non existe este que queda aquí, vedes? Bueno, xa queda cos colaxenos do bacallao propio. Entón, o rustrido que imos a facer aquí vai a ser tremendo. E isto é para... Neste caso estamos facendo unha roupa bella, pero para unha tarteira de bacallao, para botar a pataca, o pemento e demais, exactamente igual. Bueno, pois listo. O caldiño teño feito, o teño aquí o mínimo xa para manter o quentiño. Aí vai. Que rico, así soamente. Bueno, cando fago así frito, normalmente uso así, taquiños non deste tamaño, de tamaño de bocado e máis cadradiños. Unha cullar. Aí vai. O pemento vou cortar as puntiñas, así como a cebola, en brunoise, en anaquiños pequenos. Cambio o cheiro, hasta a cebola ao entrar en contacto con este aceite, xa cambia radicalmente tamén. Baixamos un pouco, eh? 4 ou 3, veña, que se vaya facendo así. Rustrindo non queremos tampouco que colla aquí moito torrado, eh? Queremos que se faga, que este transparente, que este ben comestible e punto. Nada máis. Aí. Ben, estes vounos conservar así, vale? En bastonciños. Aquí libre, eh? Como vosotros queredades tamén. Eu vou facer dous cortes. Un en brunoise, este, que é o que vai a ir co mesmo corte que a cebola, e vai formar esa salsiña rica xunto tomate, e eses anaquillos que van a aparecer, vanse ver por aí, que a min gústame, vale? Veña, adentro co allo. Vale, vou ir hasta a pía a lavar un pouquiño este coitelo. Así, unha auguinha nada máis, que non toque, xa sabedes o rollo de non frotar, verdad? Cando se pasa polo auga. Pois parece que é certo, eh? Parece que funciona. Aí vai. Ben, o pemento, igual, con el para dentro. Así en anaquiños, pequeniños,
Temos aí o alliño. Ah, perfecto. Isto tampouco precisamos máis. Polo de agora, vou deixar aquí, por se acaso. Pero penso que vai ben. Subimos un pouco. Un pouquiño de viño branco, tamén. Pode ir tamén para dentro, pero a mí parece moi rica esa salsa de tomate como para andar. Lembrade, que en esta chevou un dos lemas e menos e máis. Menos e máis. Queremos sacar sabores, non é por botar. Eu caí tamén no mesmo horror. Cando empecé a cociñar, cando era rapaz, botaba de todo. Claro, non se falla. Estaba bon, Cando facía os arroces, Ameixas, veña va dentro. Remerechos, veña va dentro. Meixillos, veña va dentro. Veña os arroces. Vamos, joder, non vai estar vos. Ora, apareció o arroz de milagro. E pouco a pouco, desde que impresión rico, de verdade, o arroz. É rico todo, non? Vale. Un pouquinho máis, subimos 7, 8, 9. Veña, costrimos aí ben. E o pemento, este igual. Aí vai. Aí vai. Moi ben. Número 9, o teño agora mesmo a tope. Aquí rustrimos, vale, que non tome tampouco moita cor. Ou a mí me gusta así, non? Que este brandiño, porque despois, aparte deste rustrido, vai a levar un pouco de cocción. Que en 7 minutos vai estar todo máis que ligado. A cocción casi máis é para ligar sabores que para ter o feito. O bacallao, podemos comerlo así. O tomate, xa non digo nada. A pataca está fritida. Os garabanzos están cocidos. Os ovos están cocidos. Por lo tanto, aquí todo está feito. O único que queremos facer é ao voso gusto é o sofrito. Despois, o tempo de cocción é para que todo quede ligado, quede un prato chulo, no padal. Que cousiña rica. Pois aí, e aí é onde vades vosotros. Oye, outra opción tamén é marcar nunha tixola, marcar os pementos, aparte, por exemplo, despois presentalos e marcar os torradiños e ben fritidos, sabedes? Agora, así de verdade que vades triunfar. Está máis rico. Máis rico. Ben. Bueno, que vos parece? Vai collendo a tona, non? Sal, botei unha pouquiña. Provei o bacallao. O bacallao o ten xusto, o ideal. Por iso, sempre é bon probar as cousas en cru, para despois facernos unha idea e non quedarnos nin curto de sal, nin pasarnos, non? E algo que fajo é ir salgando as cousiñas según se van facendo. E así, sí que é certo de que eu estou tirando cada vez a menos sal. Bueno, pois, porque xa estamos aprendidos, a nosa xeración, pois xa está aprendida dos que tomaron moita sal e moita enfermedade cardiovascular e demais. Entón, a partir de aí, os médicos teñen razón. Dicen, oi, que hai que reducir un poquinho o consumo de sal, non podemos tomar tanto salgado e demais. Bueno, pois deixamos nada. 4 horas máis has de salgar e xa está. Botamos menos sal nas comidas e xa está. Pasamos de todos estes alimentos precociñados, destes caldos precociñados e demais, e xa está. Bacallao. Adentro. Con todos os seus xugos. Aí o temos. Vou baixar. Tomate. Dentro. Garabanzos. Adentro. Con cuidadiño, Agora sí. Baixamos o 5. Asentamos a tarteira. Nunca metemos aí, sempre buscamos un borde, buscamos un lugar para non romper, para non meter a culler. E con mimo, con cariño. De verdade, eu por este prato dou pajo en ouro.
ao que non lle gusta o bacallao, e ao que non lle gusta tamén, que prove, por favor. Porque o mellor é o xeito de dicir, oi, pois non me gusta o bacallao, pero así sí. A salsa de tomate sole gustar moitísimo máis, sabedes? É moi... Para mí, a referencia son os nenos. Son os máis críticos de todo, ainda teñen ese padar, ainda que ainda non está educado. E, polo tanto, teñen ese dereito de decir que non me gusta. Bueno, non che gusta ahora, pero xa che gustará. Simplemente hai que preocuparse de que... Eso é. Bueno, vedes que queda así un pouquinho espeso. Si agora comeza isto a ferver, vai empezar... O deixamos sentado e dar... Pa, porque está demasiado. E agora, cando precisamos a auga de cocción, vale? E para iso, un coador que teño por aquí. Este. E botamos unha pouquinha, así. Fora. Subimos un pouco o lume. Ahí. Bueno. Deixademe ver. Vale. Agora, tarteira aberta. Esto vai ligando, vai evaporando toda a auga sobrante. E queda no xusto. No último, incorporamos a pataca. Damos outro mereiño, aí. E aquí non hai nada máis que contar, amigos e amigas. O que hai que facer é disfrutar deste pratazo, desta tarteiriña, así. Porque de verdad que é un luxo. Prometín que durante o inverno iba a facer moitos pratos de culler. Íbamos a facer moitas cousiñas. Estamos cumprindo. Pero eu non sei vos, pero eu estou máis contento porque a miña referencia teño os paxariños que teño por aquí ao redor. E todos me pían, pían todos con estes pratos de culler. Así que eso, encheme o barba, levanto o espírito. Vémonos nun intreai, na esquiniña da mesa. Ata agora. Nunha tarteira friximos as patacas, retiramos parte do aceite para sofrixir o bacallau pasado por fariña e reservamos. Incorporamos as verduras, rustrímolas e engadimos o tomate, o bacallau e a pataca. Correximos a salsa co caldo de peixe e deixamos cocer 4 minutos. Empratamos co ovo cocido e listo para comer. Oxe, son un tipo feliz, son sempre, pero oxe máis, bacallao. Cousa rica, encántame. Bueno, mirade, si este non é un pratazo. Non é un pratazo, mirade, aí vai a pataquiña, aquí van uns anaquiños de bacallao, o seu pemento, o caldo. Tuven que botar incluso un pouquiño máis. Vale, para eses estuvo cocendo, dixen, creo que dixen 7 minutos, verdad? Que va, en 4 minutos tiña isto perfectamente ligado e o prato prácticamente feito. Xa vedes, bueno, o resultado é este, o que estades vendo, imos meterlle outra tallada. É que este é o meu prato, entón, o despois o... entón, é para jugar tamén, eso, para tomar decisións, non? Cale o teu. E despois, na miña casa, que eso tamén depende da casa de cada quen, pois non faltaba un oviño cocido. Sabedes, o que se pon aquí, así. Agora, preparada a culler, Vedes, facemos así, eleva o seu oviño cocido, opcional. Algún dirá, oi que setentero, non? Que non sei que. Está moi, moi, moi rico. Bueno, amigos, amigas, eu... despídome con un chisco nun ollo, porque teño presa, antes de que enfríe. Aquí como está, para quentar o corpo, sabedes? É o momento ideal para manducar e mollar pan. Vémonos, un biquiño, unha aperta, sorride e ata outro momento. Chao.